O expediente de contratación para a rehabilitación das casas modernistas de Illa de Arousa xa está en marcha, a espera de que as empresas que queiran participar presenten as súas propostas. Se todo vai segundo previsto, no mes de abril a actuación xa podería estar axudicada de xeito definitivo. E todo segundo apuntan dende o goberno local para que os traballos de recuperación destes emblemáticos inmobles arranquen canto antes. Nos vamos a intentar que por eso publicamos con carácter de urxente as bases, que este axudicada a obra no mes de abril, durante o mes de abril, que estea a salvo de que na mesa de contratación algunha empresa non presente toda a documentación que se require e haya que facer algún requerimento expreso a algunha das empresas, que eso sempre hai que dar tamén uns días de subsanación que pode alargar un pouco. Segundo indica o alcalde, o proxecto de recuperación destas casas é moi ambicioso. É unha rehabilitación completa de 3 casas modernistas que son propiedade do Concello en diferentes épocas. Se trata de 3 vivendas que pertenceron aos conserveiros orixinarios daqui da Illa de Arousa, entre elas a casa da familia Godai, propietaria desta fábrica que hoxe é museo tamén público, coa súa salazón. É unha rehabilitación integral das 3 casas, 2 delas, a número 1 e a número 3, se van a dedicar para servicios socioculturais, e a número 5 vai a ser na súa totalidade a biblioteca municipal. No actual presuposto, o Concello xa inclúe as partidas de 2017 e 2018 por un importe de máis de 1.700.000 euros. A esa contía verá que engadir a última anualidade do 2019 para chegar aos 2.600.000 euros, a cantidade que se estima costará levar adiante o proxecto.